desexar que señan do agrado de todas e todos vostedes, que me permitides tutearvos tamén de todos vos. Agradecer, como non, a Carmen Adán, que é a nosa faladoira de hoxe, agradecer ao Foro Feminista todo o traballo que profesional que leva facendo para que isto sexa posible, agradecer á Diputación que tamén na figura de Sonsoles nos acompaña, que faga posible estas actividades, estas iniciativas, porque é necesario coñecer, poder ter un foro onde debatir, oír, reflexionar para entender o que é o feminismo. Desde o Consello, o que vos a principio, daros as grazas, esperar e desexar que vos agrade esta intervención e invitarvos, como non, o siguiente faladoiro que é un pouquinho máis longe, porque xa é un xaneiro, pero logo é necesario a participación para que a vos corra pola rúa chega o feminismo a todas e todos nós en Lugo. Tamén convidarvos ás accións que van a ter lugar a semana que ven con motivo do 25 de novembro, porque, como sabedes, a violencia de xénero, a violencia machista, é o tope máximo da desigualdade entre mulleres e homes. E, polo tanto, creo que se nos ten que ver na rúa, que se nos ten que ver nas actividades que organice calquer entidade, plataforma, asociación, administración, concello, diputación. Debemos estar en todas elas para que se nos oiga dunha vez e para que a violencia de xénero tamén deixe de existir e non leve a vida de tantas mulleres e afecte a tantas persoas, nenos e nenas tamén vítimas de violencia. Sen máis, grazas e deixo-vos con Sonsoles. Engadir como parte de saúdo, nada máis eso, agradecer unha vez máis a vosa presencia aquí, porque o que fai que isto seña funcional, non? Que este sendo, como ben explicaba Ana, pois un divulgador por toda a sociedade. Estamos no mes no que se conmemora esa loita contra a violencia de xénero, o faladoiro de hoxe vai falar diso. Os asasinatos son o culmen, pero as violencias son moitas, non? O feminicidio empeza moito tempo antes. Estou segura que Carmen Adán vai a poñer sobre a palestra ese asunto. E todos temos que aprender moitos aspectos que nos pasan desapercibidos a todos, por moito que sexamos personas máis feministas ou menos feministas, ou máis leídas ou menos leídas, hai moitísimas cousas que están aí e que ainda non as vemos. Gracias a estes faladoiros pretendemos precisamente poñer eso a luz, sacalo para arriba e tratar de correxilo. Nada máis, só pedirvos que disfrutedes, que sigades asistindo aos faladoiros e, por suposto, como decía Ana, a participar precisamente de todas as actividades que poñan en riba da mesa o rexeitamento contra as violencias. Nada máis, gracias. Bueno, boa tarde. O Foro Feminista Maruxa Mallo agradecevos a vosa presenza, o voso interese nestes faladoiros, neste interese polo feminismo. Agradecer tamén ao Concello, a Diputación Provincial, nas figuras, nas mulleres, Ana e Sonsoles, que posibilitan que estas reflexións que queremos levar adiante sexan posibles. Reflexións que queren partir da profunda desigualdade sobre a que está construída a sociedade patriarcal. Esta sociedade é a primeira causa, esta desigualdade, perdón, é a primeira causa da violencia contra as mulleres, que se manifesta nesta continua opresión da mitad da poboación. E de xeito extremo no asesinato de mulleres. Feminicidio, que son un fenómeno global, son un fenómeno que traspasa fronteiras, culturas, clases sociais e xeografías. As raíces da violencia atopámolas na existencia dun sistema de poder que Kate Millett definiu como patriarcado. Sistema de poder que se basea nunha situación de dominio, nunha situación de poder sobre os varóns, sobre as mulleres. Isto dá lugar a estruturas sociais de desigualdade que se perpetúan grazas á violencia. Cando falamos de violencia non só falamos de violencia física, falamos tamén da violencia simbólica, da violencia estrutural. Para reverter esta situación necesitamos cambiar moitas cousas, pero antes de nada necesitamos conceptualizar. A
a mestra Celia Morós di que para conceptualizar é politizar. Politizar para cambiar os usos e as normas sociais, para cambiar as leis, para superar as discriminacións, para despatriarcalizar. Necesitamos comprender para cambiar. Necesitamos da filosofía feminista para interpretar esta realidade secular. Para todo isto temos con nós hoxe, temos a honra de ter a Carmen Adán. Carmen Adán é doutora en filosofía pola USC, profesora de ensino secundario, foi coordenadora da Aula Castelao de Filosofía, foi diputada autonómica polo BNG, foi secretaria xeral de Igualdade entre 2005 e 2009 da Xunta, e dende o 2005 é membro da Comisión de Xénero da Consello da Cultura Galega. No 2003 ten publicado Feminismo e Coñecemento e agora mesmo remata de sair do prelo, ainda que non están nas librerías, se nos acaba de decir, o libro Feminicidio. Bueno, pois, máis nada, deixo-vos con Carmen, que nos vai falar os novos conceptos para pensar a violencia o feminicidio. Moitas gracias. Boa tarde a todas, a todos. Moitísimas grazas por esta cariñosa presentación e moitas grazas ao Concello, á Deputación, a Sonsoles, que foi a deputada que se puso en contacto comigo para facerme pues, esta proposta tan bonita, tan interesante de compartir faladoiro feminista, é dicir, compartir palabras, compartir a fala. Por iso que agrádame especialmente que na presentación quixera ser referencia a Celia Morós. Que bo que chegue ás institucións do feminismo, que se fale desde as institucións de linguaxe feminista, de faladoiros feministas, que bo que nas institucións se diga que conceptualizar e politizar, porque a veces as institucións parece como que os conceptos como que non importa. Efectivamente, eu veño da filosofía, o terceiro Día Mundial da Filosofía e de filosofía ven a falar. De feito, non traio diapositivas, non traio PowerPoint, non traio apoio audiovisual e simplemente vou intentar utilizar a palabra para poder reflexionar con todas vos, para poder igual simplemente axitar un pouco o pensamento, que é o que nos dedicamos as persoas que nos gusta a filosofía ou que decimos que esa filosofía ten que ver co pensar. En este caso, estamos chamadas, interpeladas aquí a pensar a violencia contra as mulleres. A mí gustame decir que para mí o pensamento sobre a violencia contra as mulleres nace dunha voz que nos asita todas o pensamento. Sempre nos preguntamos, pero que pasa? Por qué? Por que ocorre isto? Agora que temos leis contra a violencia de xénero, que temos leis de igualdade, que parece que levamos dado tantos pasos e os datos, as cifras, as coñecedes vos tamén como a mí, son aterradoras. Unha de cada 5 nenas que están nas nosas aulas, que están polas rúas de Lugo hoxe, sufriu violencia, abuso sexual na súa infancia. Pois pensemos as nosas fillas, non? As fillas das nosas amigas, as nosas netas, en nos mesmas. Unha de cada 3 mulleres en Europa, ao longo da súa vida, vai a sufrir violencia física, psicolóxica, sexual. Aquí, uns cuantas, entón. Por solamente, numéricamente. Non fai falta, non? Que falamos isto de contalo aquí, igual temos que contar en outros foros. Logo, esos son os datos que nos van acompañando, que seguramente a semana que ven os medios de comunicación os reiterarán máis, coas diferentes gráficas, máis de 1.200.000 denuncias desde o 2009 ata o 2018, por exemplo, en todo o Estado español. 1.000 mulleres asesinadas desde o 2005 ata a actualidade
en algúns cálculos, noutros moitas máis, non? Sabedes que depende porque a propia lei integral reducía a relación de parella ou exparella para ese cómputo e agora tamén as fillas. Por lo tanto, non vamos a falar de cifras porque os datos son absolutamente cedos se non podemos interpretar e a min chamáchesme hoxe, tratades de forma tan agarimosa que agradezo para que pensemos sobre esos datos. Que ocurre? Como pode ser que eso se siga reproducindo? O título é Novos conceptos para provocarnos un pouco, porque realmente non son novos, ou si son novos. Que ocurre históricamente coa violencia contra as mulleres? Que non ten palabras, que ata que o feminismo comeza a nomeala, non ten palabras. Sí que as mulleres falaron diso. Pensamos a Rosalía de Castro, simplemente temos que ler o poema A xustiza pola man, onde claramente ela mostra e denuncia unha situación de violencia sexual. Temos solamente que ler a Emilia Pardo Bazán, cando di como podemos chamar a isto? Era disinecidio, mujericidio, sabías que escribía en castellano. Ela busca palabras que xa coetáneos en diferentes puntos estaban coetáneos. Mellor dito, estaban pensando. ¿Por qué? Claro, les faltaban as palabras. Que era a versión oficial? Crímenes pasionais, violencia doméstica, ¿no? Un concepto que se vai utilizando durante o século XX, pero o concepto, a propia palabra, a propia expresión violencia de xénero é moi recente, o comentaremos despois. Logo, o normal foi o silencio, foi non contalo, que quedaran as casas, en eso que a teoría feminista denominou espacio do privado. No privado non hai palabras para esa violencia, era algo que había que esconder, que non salía por contraposición ao espazo público. O espazo público, o espazo da política, no sentido da comunidade política, pois que se fai nos concellos, que se fai nas deputacións, que se fai en todos os ámbitos da vida, non solamente nas institucións, e que aí a violencia non tiña cabida. A violencia contra as mulleres era algo reducido a un espacio sin palabras. Por iso tamén traída esa expresión da mestra Celia Amorós de que cando empezas a conceptualizar, cando empezas a poñerlle palabras, podes empezar a pensala. E se comezamos a pensala, podemos empezar a abordarla e preguntarnos por qué, de onde surde. Que ocurre? Que cando nos preguntamos por qué, de onde surde, a veces parece que como que funcionamos un pouco en bucle, ¿no? Dicimos, é unha expresión da desigualdade. Está así nas leis. Está así na lei galega, está así na lei integral e está así en tratados internacionais nos cales se fai referencia en moitas ocasións, ben sexa, pois Beijing, o documento de Beijing de 1995, onde por primeira vez se recolle claramente por parte de Nacións Unidas o concepto de violencia de xénero, aínda que se recordades, Nacións Unidas acepta que unha violación dos dereitos humanos en 1993 na Conferencia de Viena dos Dereitos Humanos. Onte? Foi onte. Desde 1975, na primeira Conferencia Internacional de Nacións Unidas sobre as mulleres, que era sobre a muller, ¿no? Así como singular, como se fóramos única, ata 1993, hai toda unha pulsión e unha loita por parte do movimento feminista para mover as institucións a que recoñeceran que non se pode falar desa violencia sin especificar por que está ocorrendo. Que a violencia contra a muller non é violencia doméstica, non é nada que tenga que ver coas pasións, ni nada que tenga que ver co amor, sino que ten que ver con unha mala comprensión de lo que é o amor, lo que poden ser as pasións e, sobre todo, con unha estructura de dominación. Cantas veces escoitaches, despois da triste noticia dun asesinato, un político, unha política que di é un problema estructural. Moitas, verdade? É unha das expresións que máis se utiliza. Estamos de acordo. Pois hoxe vamos a preguntarnos se é un problema estructural
cal é a estructura que está detrás. Por que ese problema estructural? Porque non podemos decirlo e non preguntarnos por esa estructura. Pois o que estaba dicindo, non é hasta 1995, retomemos, cando se comeza a falar de violencia de xénero. Por iso digo, son novos conceptos. Na historia do pensamento sí que son novos conceptos. E se levan aí da man das propias feministas. Por lo tanto, os conceptos que utilizamos dentro do ámbito da violencia contra as mulleres son conquistas sociais. Hai moitos conceptos na historia que son conquistas, que son, a mí me gusta decir, como a destilación de moitos esforzos colectivos por nomear e por salir á rúa a denunciar iso. Logo, hacer tamén un homenaxe a todas as mulleres e homes aliados que pelexaron porque conseguíramos ter eses conceptos a respecto da violencia. E diredes, pois que pesada que está con estos conceptos da filosofía. Pero claro, cal é a diferencia entre cando as mulleres decimonónicas, decíamos Rosalía, Emilia Pardo Bazán e tamén Concepción Arenal, tratan o tema da violencia e un século despois se plantea definirla como violencia de xénero, que elas sí que teñen a percepción, porque a violencia sufrese na pele. Calquer muller sabe cando está sendo discriminada perfectamente, cando está sufrindo violencia na pele, aínda que non poda poñerle palabras en transmitilo, non? Eso, por exemplo, nos acosos sexuais ás nenos e ás nenas, seguida o detectan. Non teñen a linguaxe, non teñen a base para decir que estou sendo acosado sexualmente, pero sí que saben que eso non les gusta e que eso non vai ben. Por lo tanto, a discriminación e a violencia sí que se sufre na pele, pero para darle carácter político, para sacalo e podernos falar delo, necesitamos poñerle palabras. E cal é a diferencia fundamental que hoxe a ninguén, non sei, igual alguén na radio así moi rancio, que era algún, igual alguna academia, alguén habrá que fale de crimen pasional, pero bueno, non sei, igual algún señor da RAE, sí, pero en xeral, creo que, digo, porque sigue sendo a institución que negase a introducir o concepto de género, non? A Real Academia Galega sí que introduciu o concepto de xénero e tamén, por certo, o concepto de feminicidio. Recentemente, en febreiro de 2018, así que, bueno, va con un pouco de adianto respecto aí se mantén a Real Academia Española que o concepto género que produce así unha especie de, bueno, es capaz de recoller outros, non? Tiene recollido Twig, Puticlub, Whisky, que tamén podrían ser importados los termos ingleses, como que o que di respecto de género, ¿no? Que é unha traducción do concepto gender. Pero bueno, vamos a deixarlos tranquilos, si todavía están ali, pues algún dinosaurio, poden seguir utilizándose, pero non nos imaginamos que ninguén ose utilizara crimen pasional, incluso cada vez menos violencia doméstica. Cando comenzamos a utilizar o termo de violencia de xénero, pusemos unha palabra, un concepto claro, a relacións de poder desiguais que existen entre homens e mulleres como grupos. Isto que quero decir? Que as mulleres e os homens temos un acceso asimétrico diferente aos tempos, aos espazos e tamén ao recoñecemento. Aos tempos e aos espazos estamos moi acostumadas a falar dilo, non? Canto costou que as mulleres participaran en condicións paritarias ou de igualdade nas institucións, nas empresas, na xudicatura, bueno, aínda podemos ver, non, moitas fotos de todo o mes, pero nos últimos anos, repasade, podemos ir ás hemerotecas, como foron mudando a presencia das mulleres en ámbitos que normalmente se din ámbitos de decisión. Queridos compañeros que están nesta sala, non mudou da mesma maneira a presencia dos homes no ámbito privado. Hai que espabilarse un pouco, non? Porque está moi ben, ya sabemos que todos queremos moito con nosos fillos, onde vamos ao parque, bien, bravo, os agradecemos, pero, aparte, hai que esa chamada corresponsabilidade que non se cumple, porque din
e creo que todas e todos temos experiencia diso, pero din as enquisas sobre os usos dos tempos que as mulleres siguen, ¿no?, empregando nas tarefas de cuidado do fogar pues, unha media de 4 horas máis que os seus compañeiros de especie, o sea, os homens. Por lo tanto, non hai esa redistribución do tempo e dos espazos. E iso estamos vendo. A veces, para moitas mulleres, significa unha doble carga ou quedarse sin tempo de ocio. Pero creo que aí sí que hai un esforzo, non? Se dá feito un esforzo, pues, espazos de conciliación, con responsabilidade, todo un traballo. Pero nos sigue faltando un espacio que a veces falamos menos de e que é fundamental, que sería o espazo do simbólico, o espazo de o recoñecemento, que tamén está repartido de forma absolutamente asimétrica. Ou se tivéramos aquí un faladoiro sobre... Pues, voy a poneros un exemplo destes días. Eu neste momento sou unha coordinadora no Consello da Cultura Galega, xa non estou na Comisión de Igualdade porque pasei a coordinar a sección de pensamento, que se pode entender que é máis traballo, pero bueno, me parece, encanta esa idea, gustame moito poder traballar no ámbito do pensamento. E estábamos con unha xornada sobre Marx, e todo, miraba para atrás e dicía, Dios mío, todo era chicos. Homes adultos, señores, todo era masculino. Poucas mulleres existían, estaban ali na sala. En cambio, hoxe é fundamentalmente femenino. Os homes non se senten chamados a falar da violencia de xénero, ainda que sean eles, bueno, como grupo, pues, os maltratadores, os asesinos, non se sienten nunca, rara vez, felicito porque hai bastantes na sala, rara vez que se sentan interpelados a ir a escoitar, ou a ir a debatir, ou a ir a falar sobre o tema. E, cando falamos a veces de outros temas, as salas tínsese en masculino. E isto además significa que non se lle dá un valor exactamente igual. Para nada se ten valorado do mesmo xeito. Seguimos valorando ou recoñecendo os méritos das mulleres menos que os méritos dos homens. Faced a proba. Pensad nos vosos traballos, como recoñecemos máis o que fan os homens enseguida que o que fan as mulleres, ou como moitas mulleres necesitan o recoñecemento dos homens para sentirse recoñecidas, ou como nos recoñecemos por igual as mulleres políticas que os homens políticos, ou cando queremos que un anuncio televisivo teña sensación, ¿no?, de seriedade, de algo importante, a voz é unha voz grave de señor, porque as voces agudas non dan sensación de fiabilidade. E iso sigue ocurrindo. Iso se chama un déficit de recoñecemento. Por lo tanto, a nosa sociedade está estructurada segundo un eixo asimétrico entre homes e mulleres, e o que se chama unha forma asimétrica de reparto dos espazos de poder. O material, físico, o tempo e o simbólico, pero que o simbólico é importantísimo, porque aí se van educando os nenos e as nenas, aí se van facendo os modelos, e os nenos e as nenas non estamos a dar esta chapa, venga, sígate aquí, eles van vendo como funciona a sociedade, van vendo quen está as tarefas de cuidado, quen está fora da casa, quen está dentro e fora, e como se recoñece un non aos que están dentro e fora, e onde poñemos, efectivamente, o acento do importante. Logo, a nosa sociedade sigue artellándose de unha forma desigual. E que exagerada está, que exagerada. Igual, hoxe voy a defender aquí, ademais, para que despois podamos debatir, ter polémica, que estamos vivindo unha nova reconfiguración do patriarcado. O patriarcado, é unha estructura que si é secular, é porque sabe modificarse. Non vamos a pensar que vamos a derrotar ou a derrogar con un artigo e unha lei. O patriarcado, si o podemos, digamos, rastrexar, como fai Gerda Lerner en ese libro que todas seguramente ou moitas leímos de a creación do patriarcado, donde remontas aos primeros códigos jurídicos para decir, aquí se hai unha política sexual e si va cambiando, ¿no? Igual a época histórica vai se reconfigurando, pero agora tampouco iba a estar quieto. Aí gustame decir que o patriarcado non acouga.
que sempre está buscando como pode reconfigurarse nos espazos e nos tempos onde lle toca estar. E este, no que vivimos, este momento, no século XXI, finais de 2018, tamén está buscando como reconfigurarse. Efectivamente, pola resistencia das mozas, das mulleres que salen á rúa en masa, que falan de feminismo e que están venres pola tarde aquí, o cal, pues agradezo moitísimo, pensando sobre que é isto da violencia e que é isto do feminismo. Pero vai haber unha forma de reconfiguración. E nesa forma de reconfiguración, esos sexos dos que falaba se van a manter, solamente que con un verniz que é o do espellismo da igualdade. Nos sobrevivimos, creamos as mozas, creamos as nosas alumnas en ese espellismo da igualdade. E cantas veces escoitamos, non sei que conseguido, a donde ides, pero que pasa? Non escoitaches moitas veces, estou inventando. Non, escoitamos, verdade? Esa idea de que xa está conseguido todo. Pero a pregunta é, e esa é a pregunta que vimos a facernos hoxe, se estivera todo conseguido, como é posible que esa denominada violencia de xénero desde 1995, é dicir, a violencia que se executa por parte do patriarcado fundada en esa desigualdade de relacións de poder, se mantén e as mulleres siguen sendo asesinadas. Eu quero darle a outra pregunta. En vez de enfocarlo así, e se o pensamos de outra forma, moi simple, os va a parecer unha obviedade. E se a violencia justamente é o elemento fundamental, ou como se diría en filosofía, fundante do propio patriarcado. Sin violencia non hai patriarcado. E nós como facemos entonces? Como facemos para educar as nenas? Pois as educamos no medo. Cantas veces lle dixemos a unha nena e a un neno ten cuidado? Cantas veces lle dixemos a unha nena ten cuidado, lle manches? Ten cuidado cos zapatos, ten cuidado con as medias, ten cuidado cando salgas, ten cuidado cando vuelvas a salir, ten cuidado, cuidado. Cantas veces lle dixemos a un neno? Lo de no te manches, ya, nunca. Ten cuidado con las bailarinas, tampouco, ¿no? E ten cuidado de volver a casa, moito menos. Porque sabemos que al volver a casa puede ocurrir que o neno se atope co lobo feroz, pero fundamentalmente vais a topar Caperucino con ese lobo feroz, Caperucino vermello. E entón, en vez de decir, pues vale, pues o lobo feroz collemos, ¿no? Pues, o ensaulamos, non sei, que podemos hacer con o lobo feroz, non, o que facemos é decir a Caperucino, e a culpa é túa, por ir polo camiño que non te correspondía. O non te levamos dicindo toda a vida, ten cuidado. E ti non te deches cuidado, logo non fuches polo camiño adecuado. Nesa estructura na que nos situamos, ¿no? A violencia de xénero, recordades, claro, decimos, é un problema de igualdade. E eu digo, non, se non é un problema de igualdade, se o problema real, un problema de liberdade. Que as mozas, as nenas e as mozas aprenden desde pequenas a non ser libres. Despois sí, de desigualdade tamén. Pero isto, en todo caso, non é a causa última, a causa explicativa realmente da situación. Porque, ¿no? Igual, moitas mulleres con os empregos, con, digamos, con capacidade económica, por exemplo, mantén unha situación durante anos de violencia. Por qué? Porque non é un problema aí de igualdade, é un problema de liberdade e como estás configurada para que esta situación te parezca o normal, o natural en unha relación, o que hai que asumir. Claro, que se contan as palabras, que nós, as mulleres, e grazas ao feminismo, se vai eliminando, sufrimos unha injustiza epistémica, permitida esta expresión de filosofía, histórica. Primeiro, non tivemos palabras nunca para expresar e argumentar esa situación. Mirade que se han escrito cousas sobre conceptos políticos, sobre violencia contra as mulleres.
pouquísimo. Un famoso filósofo que está moi de moda ahora, que sempre o digo mal, Willy Chung Han, es un norcoreano moi famoso que afincado en Alemania, seguro que escoitaches moito ben, porque además escribe moi ben, ten unhas ideas moi boas sobre o neoliberalismo, está moi de moda, escribe un libro que se llama Topologías de la violencia. Está publicado en Herbert, por si queréis leer, es interesante, sencillo de leer, a que non vos imaginades que violencia se olvidou. Ni unha palabra. Eu a primeira vez se me tuvo que pasar, volví a lelo, ni unha referencia en ningún momento. Un libro recién publicado, vamos, los últimos anos, donde se fala solamente de, bueno, a violencia que está sometido o ser humano actualmente por o neoliberalismo, está ben, es moi interesante, pero non hai unha sola referencia. E isto é un continuo e un constante en toda a historia do pensamento. Non tematizar a violencia contra as mulleres, porque a maior limitación que temos realmente como mulleres. E é un elemento fundante dese patriarcado. Logo, non temos conceptos. E ademais, a siguiente problema que nos plantexamos en esa injusticia sistémica es que además, cando as mulleres ven que están vivendo a situación, non as queremos. Porque esa moza, que se atopou co lobo feroz, ¿no? Que iba aí, cando chega aí, pues, xa se lo dice unha compañera, imaginemos, ¿no? O na comisaría, se debe ese paso, tenemos que me violaron. Pero, como era o tanga? Recientemente vimos esto, ¿no? Pero, ¿cómo ibas vestida? Pero, a ver, explícanos, tú exactamente qué posición adoptabas mientras te violaba. Esas preguntas es porque seguimos pensando que Caperucino non tiña que ter collido ese camiño, ou non lle dixo a súa nai que fora por el outro, que por que facía na rúa así, que facía con ese tanga, por que se puso esa minifalda. Eso seguimos aplicando yo ás mulleres constantemente. Que estoy pasando mal, que estuve en una situación de acoso laboral, creo que... Bueno, mujer, estás exagerando. ¿Cuántas veces escoitamos eso? Iso se chama falta de credibilidade na palabra das mulleres. O sea, que nos, por encima de non ter conceptos para falar do tema, por encima, cando decidimos falar, que é o que recibimos a cambio? Chica, tú tamén, es que te molestas por cualquier cosa. O sea, ¿qué te pasa? Suena un piropo solo. Bueno, te toco sin querer, bueno... A ver, o normal, ¿no? Decía Miguel Llorente. Mi marido me pega lo normal. O sea, expresión, no es una expresión calquera. O diríamos as mozas, hombre, é o normal que me pida as claves del móvil. Si me quere, pues me controlará, ¿no? Eso que pensan moitas mozas cando les dan as claves das súas redes sociais aos seus noivos que as van a controlar, pero controlar pues, en los modelos actuales que son modelos cibernéticos. Por lo tanto, a liberdade aí é algo absolutamente fundamental e no cal, por obvio, como decíamos, casi nunca poñemos o acento, sempre poñemos o acento e de forma, a veces, incluso de liberdade que nos falta moito, porque nos falta moito para acadar a igualdade. Sí, pode que nos falte moito, pero para cada igualdade, que sería outro debate, pero ainda así, para cadala, non é ao final está a liberdade, e que ao principio, para poder camiñar cara a igualdade, é a liberdade. Entón, xa o problema está no principio. Por iso, cando decimos, pero como é ser que pechemos o ano con estas cifras que nos volven algo por dentro de milles asesinadas, igual temos que preguntar, oye, ¿y qué hay para que non sea eso así? Si nos parece normal a sentencia da manada, se os xuíces desconfían das palabras das mulleres cando chegan a presentar unha denuncia, se os funcionarios dicen, que raro que queira quitar a denuncia ahora e poñer iso ben como algo patolóxico, non como parte de esa situación, e o normal, que é falta de credibilidade,
se non seguimos educando as nenas no medo, porque a sociedade, e además, claro, as que son valientes con que se poden atopar, efectivamente. Como? Pues con un episodio de violencia e de agresión, porque esos son reales, ¿no? E as mozas o están vivindo. Me preguntaban a mí unhas alumnas despois dunha charla de terceiro da ESO, creo recordar que era, bueno, que facemos? Collemos un taxi cando somos de botellón, unha decía, no, es que hai que ser valientes, bueno, hai que estar vivas, valientes, unha condición despois de estar vivas, vamos tamén, ¿no? a poñer, non vamos a poñer nas mozas a valentía, terá que ser a sociedade, ou terá que ser o Estado. Non deberíamos mirar aos Estados e preguntar, están garantíndonos a liberdade como mulleres? Non. Os Estados non nos están garantíndonos a liberdade como mulleres porque non podemos ir soas pola rúa, porque non temos, cando denunciamos nos xulgados de violencia, imaginemos que suben en todos os sitios, non como ocurre en Lugo que non hai, pero cando denunciamos en un xulgado, o Estado non pon todos os mecanismos posibles para garantizar a vida desas mulleres. Si que os poñía cando era a loita antiterrorista, costará o que costara, ou non? Os vigilantes 3, 4, 20, nunca sabremos canto se gastou aí, pero eso non se fai a respecto das mulleres. Sempre está falando de la pulsera arriba, que si non, que si... Falamos de gaitas. Realmente non hai interese en garantizar a seguridade unha vez que se dá o paso a denuncia, co cal tamén moitas mulleres dicen, bueno, cuidadito, porque igual poño máis en risco todavía a miña vida, o que peor, a vida, o que digo que é peor, porque para moitas mulleres é peor, e os agresores o saben, a vida dos meus fillos e as miñas fillas, eso que se denomina ahora, ¿no?, a violencia contra os nenos e as nenas, violencia vicaria, violencia vicaria, aquela que se fai por derivación, aquela, e que o agresor o sabe perfectamente, e que di esa cosa tan, vouche quitar o que máis te importa. Claro, pues hai moitas mulleres o van a pensar, ¿no? Por lo tanto, a situación é unha situación que coarta constantemente a liberdade das mulleres. E dices, bueno, pero tú por que dis que vivimos unha reconfiguración da orden patriarcal? Porque eso seguramente sempre se viviu. Bueno, pero cada época tiene os seus mecanismos. E hoxe vivimos un momento que diríamos estudiosos que se denomina neoliberal, que ten sobre todo dos aspectos básicos que creo, e que eu creo que además é un compañero pésimo das mulleres e do feminismo. Pésimo. Porque o neoliberalismo aséntase na idea de que o individuo é triunfante e que o individuo é libre sempre das súas decisións, das decisións que está tomando. Que ocorre? Que isto se lle aplica de forma directa ás mulleres. Non, é que o que era así. Se vende o seu útero para asestar un neno, claro, que o quere. A prostitución, claro, porque ya poden decidir, poden decidir denunciar e non o fan, poden decidir. Eso escoitamos constantemente, porque está como inoculado na nosa sociedade e no noso modo de vida, que temos capacidade de decisión plena, que creo que pouco máis agrade se nos compramos unos zapatos ou unos botines, na nosa capacidade de decisión neste momento de todos, de homes e de mulleres, pero que no caso das mulleres convírtese en unha ferramenta letal, porque para moitas mozas, e vou a poñer outro exemplo, literal, ou cinematográfico, que seguro que o viches, son moi fan de 50 sombras de Grey, non? Recordades? Son filmes, non? Filosofía. Donde o protagonista é un maltratador. De libro, maltratador. Calquera que, vamos, que o levaríamos ao cárcere, pero curiosamente facemos apología de a sociedade. Lo pone como el gran amante. Pois este maltratador, claro, protagonista, non sei, sumisa, non sei, unha moza formada, unha moza como as nosas, acaba todo o tempo formulando nos seus razonamentos e no seu imaginario que eso fai porque o quere. O seu amor tiene
una especie de cualidades básicas, vamos a decir así, é sanador, ese poder terapéutico do amor das mulleres que despois nunca é terapéutico, porque a besta nunca se converte en príncipe, sigue besta, ¿no? Menos no conto e nas 50 sombras de Grey, pero é certo que ela se move aí e todo o tempo ela di que eso asume con liberdade, que o asume con liberdade, que é o que ela quere decir. Cantas veces escoitamos, ¿no?, as mozas, e é reiterado o discurso de, bueno, tamén des o traballo para acoder aos seus nenos e nenas porque o que lle apetece, non como se toda a sociedade non te estivera presionando fortemente para que se faga, e que porque quere, porque foi por amor, porque foi por cariño, porque, bueno, estamos constantemente volcando, pero de unha forma moito máis sutil, claro, porque antes era quedarse en casa porque sí, ahora non. A ver, en Seral, non. Seral é un discurso moito máis refinado a ese respecto. Os discursos da maternidade son moitísimo máis refinados a ese respecto, co cal as mozas van asumindo de unha forma, bueno, moito máis sutil. Así que seguramente igual non estáis de acordo que con isto abrimos aquí despois un debate, tamén quero que tengamos unas posturas enfrontadas para lo que podamos debatirlo. E as mozas entran aí en boa medida a asumir que se teñen que quedar na casa, que cortan a súa liberdade ou que pues teñen outros proxectos que non son os proxectos profesionais e os proxectos da realización. Evidentemente, toda a época ten as súas contradicións. Por outro lado, temos un gran movimento para visualizar o traballo das mulleres, poñer as mulleres en positivo, todo, pero, por outro lado, tamén temos ese outro discurso que vai, digamos, pechando ese ámbito da liberdade das mulleres. Por iso, cando decimos novos conceptos, como podemos definir o momento que vivimos? Este é un momento especialmente cruel ou non é? Cando nos preguntan iso. Tampouco temos demasiados datos contra os que mirar ou contra os que poder contrastarnos, digo, históricamente, non? Si podemos facer unha historia da violencia e algunhas estudios os fixeron, en Grecia, Roma, Antigo Egipto, pero non temos unos datos que podamos cuantificar e cales son os discursos que legitiman eso. Efectivamente, a cultura occidental nace sobre violacións, raptos e, bueno, solamente temos que recordar e pensar, por exemplo, na Odisea. Pero non temos esos datos que podamos contrastar cada época histórica. Pero se collemos a nosa, bueno, neste momento, en Latinoamérica son asesinadas unha media de 12 mulleres ao día. Si isto non é un feminicidio, aquí menos, sí, evidentemente, pero es que solamente con unha sería algo totalmente fora de unha vida, ¿no?, en democracia, como así denominamos a nosa forma de relacionarnos. Por que introducir un novo termo cando funciona tamén, de moitas compañeiras, violencia de xénero? Bueno, nos foi moi útil, nos é útil. Que denunciamos coa violencia de xénero? Que o problema é un problema de unha estructura patriarcal e que é justamente donde se reproduce esa violencia en o patriarcado, que é verdad que ten unha relación con outras estructuras, ben sean económicas, neoliberalismo, bueno, capitalismo, digamos, ben sean políticos sociais, neoliberalismo, ben sean raciales, tamén, ¿no?, tiene, interacciona con outras estructuras, pero en sí mismo ese patriarcado necesita un elemento que o manteña, un elemento a través do cal se reproduza. E ese elemento central e fundamental é a violencia. Por iso, cando dice Rita Segato, antropóloga e estudiosa da violencia, que se queremos entender a sociedade, temos que entender a violencia contra as mulleres, creo que está totalmente no certo. Sempre estamos como un engadido
como algo que temos que facer cara ao 25 de novembro, que é a violencia contra as mulleres. E, en cambio, explica todos os problemas de desigualdade que temos e as dificultades que temos para dar pasos conforme as leis que estamos desenvolvendo. Eu teño a hipótese de traballo, non vou a decir teoría, que vou a lanzar aquí, que de alguma forma tamén a propoño neste libro, que fai que as mulleres salgan en masa nos últimos anos, non solamente no último ano, nos últimos anos. Por que estamos, igual a ser fina, fartas, ¿no? E decimos, hasta aquí. O sea, que estamos fartas. Por qué? Cal é o elemento que nos leva? Sí, decimos, unha fenda salarial de máis do 20%, moita formación e moitos menos empregos para as mozas. Os problemas do cuidado recaen todos sobre as mulleres e non sobre os homes. De nenos, de nenas, de personas maiores, bueno, sabemos as desigualdades tan grandes das que antes falamos. Pero hai elementos que, se os miramos, foron centrales e decisivos para ese movimento, que foron cosas como o Me Too, Cuéntalo, Prinacoso. Estamos fartas da violencia. Como xa un tope, outra violencia, sí, claro, simbólica, violencia económica, podríamos ir buscando diferentes nomes. Eu fai pouco fiz entrar sobre violencia obstétrica, non? Porque estamos fartas de que suframos violencia en toda a nosa saúde sexual e reproductiva, en momentos cumbre, non? Pues, como o parto, pero tamén toda a nosa vida sexual e reproductiva está chea de momentos nos que chegas ali a consulta, fundamentalmente o ginecólogo, tienes que escoitar pues, a tontería de turno que se le ocurre ao señor decirte sobre a tua vida, sobre si debes ser nice, si non eres nice, si tienes la menopausia, si non la tienes, si tienes o niño valeiro, todas as tonterías que os médicos suelen decir, ¿no? Con todo o cariño para os médicos que podan estar aquí, pero que fagan unha revisión de esos sesgos androcéntricos que teñen. Entón, o que vos estaba dicindo, aparte de toda esa violencia, hai unha violencia que cando salimos á rúa no 8 de marzo, fundamentalmente, e despois da sentencia da manada, que é a violencia, o maltrato físico, psicolóxico e violencia sexual. E eso é un detonante poderosísimo para mostrar todas as desigualdades que están existindo na sociedade. Co cal, a violencia, por lo menos, isto poño aquí para que debatamos despois, como non nos gusta virala, porque non nos gusta, nos costa pensala, non é nada agradable, nos incomoda efectivamente, é algo que abordamos fundamentalmente cara ao 25 ou cando unha muller é asesinada. Son os dos momentos, pero en cambio está constantemente presente e sobre ela se fundamentan e se fan o resto de desigualdades, ou digamos, si preferides, sobre ela se asenta unha estructura secular que se va readaptando aos tempos. Cando salimos e decimos, en moitas das campañas do 25, preguntamos mostramos os micromachismos, mostramos que o amor non é control, mostramos as desigualdades. Eu creo personalmente que estamos no bo camiño, porque todos esos aspectos son formas de coartar a liberdade e son formas de reproducir a violencia. Non creo que vayamos a concienciar solamente porque mostremos, ¿no? Como hubo un tempo, pues igual, na época, na primeira década do século XXI, as mulleres golpeadas, eso xa sabemos que ocurre. Ahora queremos un pouco máis. Queremos saber como lle damos a batalla ao patriarcado, como lo cambiamos, como conseguimos maiores espazos, como diría Judith Butler, que é unha filósofa que ten traballado estes temas, maiores espazos de liberdade, porque sabemos que, como un todo, todavía non é posible, que temos que ir establecendo esos espazos de liberdade. E a mí un espazo de liberdade parece que esa é poder falar conceptualmente, con claridade, sobre a violencia contra as mulleres. E dicir,
Por que non gusta a palabra feminicidio? Porque non se acepta, porque o movimento feminista sí que sale a rúa con esa palabra, non? Por que non se incomoda un pouco? Porque que significa exactamente feminicidio? O asesinato de mulleres por ser mulleres. Podemos aceptar que na nosa sociedade ser muller é un factor de risco para sufrir violencia? Pois sí, non? Logo, se un factor de risco para sufrir esa violencia, a ver, se vamos pola rúa e un coche nos atropela, creemos que ese é un homicidio involuntario e que posiblemente non teña que ser recollido no Código Penal, que iso é un femicidio involuntario, que podría ser, digamos, o cambio gramatical. Non. Que queremos mostrar con esa palabra? Que a propia, coa palabra feminicidio, digo, que a propia estrutura patriarcal que necesita da violencia fai que nos, mulleres e corpos disidentes, podemos decir, pois igual tamén as persoas con unha orientación sexual diferente da heteropatriarcal, pois que ocupamos unha situación determinada na estructura patriarcal, esa que sabedes que os políticos cando salen con ese minuto despois van diciendo que é un problema estructural. Sí, é estructural. En esa estructura, nos como mulleres ocupamos unha situación a cal nos leva a unha maior vulnerabilidade. Porque eu négome a que digamos que as mulleres somos víctimas. Ni somos débiles, ni somos víctimas. Simplemente estamos en una estructura social que se reproduce, como decía antes, secularmente, e ao que todo contribuye a esa reproducción, diferentes espacios, tempos de recoñecemento, todos os códigos jurídicos, todas as religións, os filósofos, os médicos, bueno, hai toda a bichería que pasaba por ali, contribuía a reproducir esa estructura, contribuye en certa medida, pero aí se nos sitúa na vulnerabilidade. Cando nos decimos a nosos adolescentes, cuidado, colledes o botellón, colledes o taxi, sabedes do botellón, tened cuidado, e de todas un... Os podes imaginar a situación, non? Cando damos, oides, bueno, non fai falta que sean as fillas, para que o digamos, non queremos que lle pase algo, onde nos estamos situando? O espazo da vulnerabilidade. Porque, evidentemente, é o espacio onde se sitúa esa estructura. Cando unha muller a educamos para que o seu proxecto vital e fundamental sea o amor romántico e o matrimonio, e sufre, imaginemos, a primeira paliza, que era o libro de Invisibles, pero se despois podemos ler algún párrafo, podemos enfocar onde ela explica diferentes historias de mulleres que sufren violencia, cando sufre. Elas estaban no espacio da vulnerabilidade, porque xa educara a sociedade para que? Para creerse que o amor é control e posesión. Aí situada, pois xa era máis vulnerable que os que estaban situados en outra situación que eran os homes. Non é unha cuestión de esencia, é unha cuestión de se o problema é estructural é porque a estructura nos sitúa en diferentes espacios. E a nós mulleres nos sitúa en un que nos fai vulnerables socialmente. Porque compañeros e compañeras que xa levamos aquí casi unha hora falando, todos e todas somos vulnerables como especie. Porque todas e todos estamos alguna vez enfermos. Todas e todos seremos, esperemos, lo suficientemente maiores para que nos cuidemos entre nós, ou como sea, pero para que necesitemos de cuidados. E sobre todo, todos e todas fomos cachorros. E os cachorros humanos necesitan moitos anos de cuidados, moitos anos de alguén que le dé cariño, que le dé seguridade, que aparte de darle comida, vestido, bueno, ahora casi hasta los 30 anos, ¿no? Antes eras una cosa de los 15 y tal, pero ahora, bueno, ya cosas ni se saben. Todos como especie somos vulnerables, pero non todos e todas somos igualmente vulnerables socialmente. E na nosa vulnerabilidade construída históricamente, a ser e reconstruíndose neste momento no neoliberalismo, aséntase justamente esa, vamos a decir, falta de liberdade no per se, no
que venga con nós de serie, sino que nos la succiona a esa estructura. Tantas veces que decimos a unha nena que teña medo, que teña cuidado, que o medo e o cuidado é algo que a preside, e que por valiente que sea, ¿no? Es decir, que aí está esa coacción da liberdade. E enseñamos ás mulleres que se tedes 50 anos ou 60, a ver isto de separarse, ¿no? Ver, ¿a dónde vas? Pero no estás nunca. ¿Cómo se te ocurre? A tu edad, por favor, ¿no? Vamos a pensar en cuántas frases feitas, que as frases feitas que son a destilación del pensamiento colectivo que al mismo tiempo reproduce as cosas que queremos instaurar. Hay ese respecto. Mirado o perfil, aquí hai personas que además están moi en contacto con víctimas, as que eu teño moito aprecio, como Marta, e o sabe perfectamente que o perfil de as mulleres asesinadas en Galicia este último ano. Mulleres de entre 50 e 60 anos que inician un proceso de separación. Te vas a separar tú, a esa edad, ¿de dónde vas? Ya te pego 3 tiros y aquí quedas. Entón, eso es literalmente una situación de vulnerabilidad extrema. Valientes mulleres que moitas, efectivamente, voy a donde me da la gana, no es decirme tú, pero efectivamente eso está aí. As mozas por un lado, as de mediana idade cos seus fillos por outra, as mulleres máis maiores por outra, e todas por igual, penalizadas de forma diferente según a súa franxa de idade. Si son mozas, pues como ocurre con las protagonistas de Por 13 razones. Las alumnas te lo explican muy bien. Es tan difícil ese punto medio entre, ahora, vamos, está bien visto tener relaciones sexuales, ¿no? Porque si no eres una estreita, pero no te puedes pasar porque si no eres una fácil. ¿Dónde estás? El punto medio. Porque ser una fácil es horrible en el instituto. Entonces tienes que buscar, a ver, si me gustan, porque si no, es muy difícil ese punto medio. Y porque además, si te cataloga como fácil, pues es igual que cuando nos quedamos mozas. Eso es terrible. Y en Por 13 razones se explica muy bien. Y si no, preguntáis a las mozas que me lo explican perfectamente lo que significa ser a fácil de instituto. Y estos no te van a creer. Si en el botellón bebiste un poco de más, ¿no? Y aquel que era tu amigo de clase, va a te viola. No lo vas a contar, ¿verdad? Y lo vas a vivir sola y eso va a significar un trauma. Y nosotros estamos, vamos, a mí eso me inquieta y me incomoda muchísimo porque me parece que no es posible que no se sientan apoyadas y que no nos lo puedan contar a as mozas y que sigan viviendo eso en silencio y sin contarlo. Algo tendremos que revisar esa falta de credibilidad de que estamos proyectando. ¿Sabes después inician una relación? Bueno, y se empiezan modelos de control en Xente Moza, o que decíamos por los móviles. Muchas veces no contan tampouco, se vuelven a ir as súas amigas, como as mulleres despois de mediana idade. E tamén, enseguida empezan a decir as compañeras, esta, outra vez, volven a estar penalizadas e non volven a topar que nas, digamos, acompañen ese proceso. Mirad os datos dos CIN. E outro día estaba no CIN de Vigo coa psicóloga mirando este tema da mocidade e me dices que non é que se duplicara, es que se multiplicou por varias, por 5, por 6 as mozas que me entran na consulta, que antes non entraban. Mozas, me refiro, rapazas entre 16 e 20 e poucos anos, o sea, mozas, que están vivindo literalmente procesos de ou violación ou maltrato de seus, maltrato e control. Nos están as mulleres con menos en relacións con menos nenas pequenos, sabemos cuál é a situación que é aguantar para os nenos hasta que non se pode aguantar máis e é terrible, con moi poucas axudas para salir de aí e deixar despois as mulleres que aguantaron hasta aquí, peores, os nenos pues, as súas vidas como adultos que son os nenos e as nenas e deciden eso e a sociedade non as acompaña en absoluto, as súas amigas máis ben pouco, a familia cero, e, bueno, e en moitos casos en este momento están perdendo a súa vida. Entón, a veces cando
reviso as leis que escribimos fai máis dunha década, digo, igual fixemos demasiado fincapé nun problema de igualdade. Eu recordo ben a lei galega, porque son as que da igualdade, e recordo ben ese párrafo no que di que a violencia contra as mulleres é a maior expresión da desigualdade. O se o cambiaría, le diría, ¿no? Si non é unha expresión da desigualdade, é o elemento fundante da desigualdade. Non hai desigualdade mentras nos seamos sendo, non digamos, non hai igualdade, perdonade, razonamentos, non hai igualdade mentras nos estamos libres, mentras as mulleres non teñan a posibilidade de serlo, porque xa sabemos homes e mulleres que iso a verdade é moi complexo, ¿no? E, debate teríamos, pero na estrutura patriarcal a situación de vulnerabilidade social que sufren as mulleres impide esa liberdade para poder decidir libremente e que os demás o digan, estás toda, a onde vas? Te estás pasando, pero hombre, mujer, es que eres a fácil, es que se están todas as recaídas que nos podemos imaginar, que algúns chaman violencia simbólica, me parece violencia, sea seca, sin simbólico, nada, vamos, é algo que penaliza moitísimo. Por lo tanto, que é o que pode axudar a palabra felicidio para xa ir abrindo o debate, que levo moito falado, asumindo a idea de faladoiro feminista, que pode abrir felicidio, que por lo menos nos obliga a pensar, por ser mulleres, por ocupar esa situación na estrutura patriarcal, vivimos a violencia, porque si no se... Estamos diciendo, bueno, pero los hombres también tienen violencia. Sí, claro. Si en una sociedad violenta, sufrimos violencia hombres, mujeres, nenos mayores, somos una sociedad violenta, pero no estamos hablando de un tipo de violencia. ¿El feminicidio puede ayudar? A mí, paréceme que sí. Quiero que demos ese debate, por lo menos, por dúas cuestións. Primeira, para paliar a injusticia epistémica de falta de conceptos e de credibilidade que sufrimos as mulleres, e segundo, e o fundamental, para paliar a maior injusticia que sufrimos as mulleres, e que é a falta de liberdade. E agora entablamos un coloquio. Moitas grazas. Evidentemente, si no estuviéramos aquí a fórmula patentada, si aquí hubiéramos feito fai tempo, ¿no? Desde el momento que determinamos, primero, creo que facemos moitas cousas todos os días. As leis están funcionando, pero podría funcionar mellor, con maiores recursos, se nos tomáramos en serio, si de verdade si asumimos que temos unha falta de liberdade, deberíamos igual empezar a educar de outra forma nas escolas. Deberíamos empezar a coeducar nas escolas. Deberíamos intentar tener unha formación diferente. Creo que educamos as nenas de unha forma bastante igualitaria, pero aos nenos, como os educamos? Que modelos de masculinidade nos hegemónica teñen os nenos? Que modelos de relación se siguen proxectando? Cantas mozos e mozas piensan que os ceros están ben? Un número altísimo. Ahora mismo non teño aquí os datos, pero máis do 50% opinan que os ceros é unha expresión do amor. Te control, será, ¿no? Entonces, ¿qué modelos a veces ven las series de televisión? ¿Cuántos metros sobre el cielo? Creo que me acuerdo, son 10, 3, unos cuantos, ¿no? Es un ejemplo de control y dominación do mozo sobre a moza, que fai modelos de amor nos chicos e nas chicas. Temos
Le voy a contestar. Miren, outro día miramos uns datos al respecto da pornografía. Os nosos mozos e mozas non tienen ninguna asignatura, ninguna materia que sea de educación afectivo-sexual. Cero. Algunhas profesoras, pues, o profesores, que damos valores, a veces lo introducimos, o lo introducimos desde hace muchos anos. Saben, os nenos e nenas do Estado español, conozco unha chica que está facendo unha tese de doutoramento sobre a pornografía hegemónica e como influe na violencia. A que idade se inicia na pornografía os chicos? Entre os 10 e os 11 anos. Consumen regularmente pornografía hegemónica, es decir, la que les saltan los móviles, a que normalmente pues, se viola a las chicas, en las frases como adolescente no quiere pero al final le gusta, ese tipo de frases pues, que se vende esa pornografía, 4 de cada 5 nenos a consumen regularmente ata na idade de 10 a 14 anos. Porque, aunque igual os seus fillos, os seus netos non teñan un móvil, o amigo ten, e o domingo que quedan para comer as pipas, o van a ver, claro. Bueno, o todos fuimos mozos e mozas, non estábamos vendo cousas, a ver, es decir, si nos non nos educamos na escola, van a buscar. E hoxe, fundamentalmente, onde se educamos nos as nenas na educación sexual? Na pornografía. Non hai outro espacio. As casas, en algunhas, pero non se hai. Co cal, que modelo de relación se establece aí? Un modelo de relación de dominación. Se a eso le sumamos el modelo de que seguimos diciendo a las mozas me culpa un pouco túa, porque a sentencia da mañana nos mostra todavía, ¿no?, que seguimos desconfiando de que as mozas puedan decidir por sí mesmas, si quieren o no quieren. Eso seguimos proyectándoles que, bueno, cuidadito, que a culpa delas, por lo tanto, o que temos que facer? Educar de outra forma. Pero non decir que hai que educar na escola, non, educar aquí educamos todos e todas. Vamos nas sociedades, vamos nas escolas, educamos todos os días cando vamos camiñando. As veces conseguiron algo? Hombre, creo que sí. Creo que estamos en unha situación moito mellor que fai 20 anos, que estamos falando disto aquí, de feito, un venres ás 9:15 da noite que nos preocupa e que temos, bueno, que hai riba da mesa un pacto de Estado que esperemos que leve unha boa formación dos xueces e das suizas, de todo o personal de xustiza, de a formación do profesorado, formación de todo eso que se chama xentes que están en contacto coa violencia e despois que a sensibilización que se poda dar nos debe tamén a un cambio de estructura, con un cambio na nosa cabeza. Que si de verdad pensamos que esto es un problema estructural, es que de verdad tenemos que cambiar a sociedade. Ese é o tema. E Rita Segato que eu tiña aquí, para que non nos desesperemos, porque esta pregunta casi sempre suele... E eu sempre digo, as horas máis amargas da miña vida, as máis amargas, porque afortunadamente, teño unha vida bastante feliz, en sentido de que non teño enfermedades cercanas, as viví no despois como secretaria de Igualdade, cada vez que daba a noticia que unha muller fora asesinada, porque sentí impotencia, rabia, e tiña que sabía que ao foco a facer unhas declaracións e moitas veces tivera dito, non sei que decir, porque, que vas a decir? Porque realmente, dice Rita Segato en un libro preciosísimo, La estructura del cuerpo, muy pequeño, pero a mí me gusta mucho porque analiza el asesinato de Ciudad Juárez, que es la expresión máxima, ¿no?, de brutalidades. Y era de, la imaginación de género no se modifica fácilmente, no se modifica por decreto, tiene tiempos muy largos para el cambio. Si a nosa privación de liberdade e a nosa desigualdade a podemos atopar séculos e séculos e séculos atrás en todos os códices xurídicos ata nas tábuas da lei, en as diferentes leis, o sea, ata hoxe non podemos cambiarlo en unha década. Eso é imposible. Os tempos dos xéneros son, casi nos acompañan desde que, eu non vou a decir como especie, porque non lo podemos saber, porque aquí están todos enterrados, pero por lo menos nos acompañan desde que temos letra escrita.
desde que podemos ler documentos, hai unha política sexual pola cal as mulleres se lles resta credibilidade, e se entende que son unha propiedade máis do home. E pues, ainda parece, afortunadamente non somos unha propiedade, somos os suxetos plenos de dereitos, pero ese exercicio desos dereitos é difícil. Entón, eu creo que, bueno, a mí se me gustaría pensar que vamos a deixar as seguintes xeracións, non? Digo, bueno, pues non sei, igual as netas imaginarias van a ser completamente libres e iguais. Non sei, non parece que este mundo se esté regulando por uns parámetros, non? Con un fascismo creciente, xente que ponen entre... Habría moita xente que pondría en entredito que efectivamente existe o patriarcado e que a isto chama, nos diría que estamos un pouco descentradas, que é un problema de... así dentro das casas. Entón, eu creo que temos que sentirnos, por lo menos, agradecidas con todas as mulleres que loitaron para que estemos aquí falando e que foron capaces de tempos moito máis difíciles, non solamente de sobrevivir a violencia, que sea difícil, sino de pensar, escribir e legarnos cousas para poder pensar, escribir, facer leis e defender os tesis como que, igual temos que dar unha volta a como enfocamos a violencia, igual temos que empezar a falar máis en termos de liberdade, de que a nos furtan o dereito a unha vida libre de violencia. Unha nena que está nacendo neste momento, pois as súas posibilidades de sufrir un episodio de violencia é moito maior que un neno que este nacendo neste momento, pois aquí no hospital médico. É así, simplemente por nacer nena. Porque nace nunha estructura na cal esa violencia va a ser maior. Pois vayamos modificando a estructura onde estemos individualmente, como dice Simone de Beauvoir, que o feminismo non é máis que un proxecto colectivo que cada unha desenvolvemos individualmente. De nada vale que eu estou falando aquí, se tamén educar os meus fillos na desigualdade, na filla e dos fillos. Intentarei, coas contradicións de ser humanos, coas contradicións, intentaremos na nosa vida tamén cambiar iso, que se estamos, cando nos toca estar en política, en la política, como fixeron as compañeras que me presentaron, cando nos toca estar no noso traballo, pois no instituto, donde nos toque estar, en el lugar que estemos, individualmente cambiaremos todo eso. Que soy moi pouco fan de hai que facer, ¿quién? Porque a estructura somos todos e todas nos a reproducimos. Non é unha... Bueno, son outros, pero todos contribuimos de alguna medida en reproducir as estructuras sociales. Pois parémonos e, desde logo, con compromiso, intentar modificalas. Pero, claro, exigindo, aquí hai xente que exige todos os días que as leis estén bien dotadas, que os juzgados estén ben dotados, que se cumplan, por lo menos, o que está escrito nas leis e que se dote do orzamento. E cada vez intentar que vayamos un paso adiante. Eu creo que estamos en un momento bo, non sei como vedes vos. Creo que vamos a ter o optimismo da vontade, non? Temos a moitas mozas que antes non salían na rúa. Eu teño alumnas, que me dan mil voltas a mí agora e moito máis a Carmen Adán, desde logo que estaba no Instituto de la LIN fai, me acordo, tantos anos, non? Co cal, porque cada xeración se va a pelexar o que lle toque pelexarse. Nos non vamos a pelexar por elas, pero elas, hombre, tamén están educadas, por moi espellismo de igualdade que sea, están aí educadas en ese espellismo de igualdade e no seu momento, claro, tenían que pedirle contas a la estructura patriarcal que lo que llevamos a hacer. Me parece que si facemos unha comparación con fai 30 anos, hai diferencias importantes e as diferencias non fueron así un regalo del patriarcado que se levantó e dixo, que cansados de ese patriarcado, vamos, no, foi moitas mulleres, moito traballo, pensando moito e aí con moito compromiso, por lo tanto, creo que non é fórmula máxica, donde nos toque estar, compromiso, pensamento,
tamén o bo do feminismo é que é un movimento, que sempre ven acompañado de moita teorización e de moito pensamento. E iso foi moi rico, porque hai moitos movimentos que se quedan o que eu denomino na tiraría da consigna. E a consigna, bueno, igual está bien cando salimos un día en Mani, pero tamén hai que pensar as cousas e hai que decir, temos que aprender os erros, e se nos serviron chegar hasta aquí, pensar isto a respecto á violencia, igual temos que ir modificando. É bo que sea un pensamento sempre aberto ao debate. Bueno, pues en ese momento tenemos un debate aberto sobre quen nos usa e todo o feminismo. Eu quero ese debate que me gusta moito. O sea, porque me complace esa violencia. Non é que me estea aquí apuntando a outro, pero digo, sí que creo que é importante. Debatamos sobre o suxeito do feminismo. Debatamos sobre as teorías queer. Debatamos como se construe o xénero, como se construen os xéneros, a quen te interesa esa construcción. Temos moitos debates moi importantes por diante. E non vamos a modificar as leis si no tenemos las cosas claras. Si las normas políticas no están formadas, si no tienes cosas claras, no las van a modificar. Hay que tener muchas horas de recorrido teórico para sentarse en un despacho y saber qué queremos, o asesorarse muy bien de las compañeras feministas que tenemos al lado, quien sea, ¿no? Pero hay que tener pensadas esas cosas, si no a veces acciones que nos parecen positivas se nos vuelven como un boomerang. Esto é moi falta desa revictimización das mulleres. Dígolo así, non, es que as mulleres somos víctimas, non. O sea, podemos vivir violencia, sí. Podemos ser víctimas en determinados momentos, pero como mulleres ni somos víctimas, ni somos para nada débiles. ¿No? ¿Dónde está la debilidad de las mujeres? Es que no es una construcción totalmente mitológica. Bueno, me parece que vosotros aquí estáis intentando mudar todo eso. A veces es difícil las instituciones no revictimizar, porque nos cuesta. Estamos tan acostumbradas a una campaña, a golpes, que acabamos, revictimizamos muchísimo. En inglés chámase superviviente, non se chaman víctima, Sí. son survivor. Porque eu creo que vivimos unha tradición distinta, porque no dereito, ¿no? Pensade que nos, por exemplo, unha vez que sobre todo, ¿no? Porque eles veñen moito a tradición da construcción de o que son os abusos, o que son lo que, por exemplo, a violación. A tradición europea, fundamentalmente continental, pensade que no 2015 Estado español participa o Estatuto da Víctima, que era unha obligación europea, que se chama así, Estatuto da Víctima, e víctimas de todo tipo, porque va desde aquelas persoas que sufren un accidente de tráfico, os afectados no tren, aparecen aí as mulleres víctimas de violencia. E moitas veces dicen que deberíamos salir dese Estatuto da Víctima e ter un estatuto de supervivientes ou de un estatuto do feminicidio, un estatuto do que fora, pero que non fora esa victimización que aparece aí. Porque é certo que parece que eres víctima sempre, o que a túa natureza é ser víctima, o que todas as mulleres somos víctimas, ¿no? Eu creo que, volvendo ao Caperucino, que a mí me parece que é como simbólicamente moi interesante ese conto, non sei isto tan pancha, ¿no? Pero en la análisis clásica de psicoanalista Bettelheim lleváis esa regla, que es el momento determinante en todas las culturas realmente, para que la cultura haya cuidado, y cuando se dice ese camino, ¿no? Y cuando empezamos ya a victimizar, ahora no son incluso más porque hipersexualizamos a las nenas, con calza comenzamos a hacerlo antes, pero comenzamos aí ese proceso de victimización das mozas. A mí tampouco me gusta, sí, me parece que, as mulleres que viven unha situación de violencia, la que sea, unha violación, un abuso na infancia, situación de maltrato, a que sea, despois son supervivientes, evidentemente, ¿no? Y la supervivencia tiene colectivamente un matiz más positivo, que decir, son víctimas de violencia. Porque parece que una vez que sales de ahí, puedes dejar esa victimización. Es un tema, pero yo creo que tiene que ver, aquí hay gente que seguramente sabe un poco más igual de derecho,
como se foi establecendo o concepto de víctimas a este grandes debates no ámbito do dereito e como quedou eso na nosa linguaxe coloquial a respecto da violencia. Porque eu recordo perfectísimamente os debates dos anos 90, previos a aprobada, pero previos a Beijing, donde siempre se decía malos tratos, a veces a mí me salen malos tratos, ¿no? Recordo a primeira directora da Casa da Acollida de Vigo falando de as mulleres víctimas dos malos tratos, porque en aquel momento tamén estabas poniendo as palabras, eso que ocurría. Porque es que de verdad que non había palabras, ¿no? As mozas igual non nos saben, pero de verdad, non había palabras para... Eu me acordo falar con a miña abuela, porque sempre intentaba... A miña abuela materna vivía na aldea de Lalín. E ela, non... Había así, bueno, apareceu, es que estaba moi mal, se levaba mal co marido, unha veciña que se forcara. O forcou o marido, vamos, nunca se sabrá, evidentemente, que el quedou impune, vamos, non a coñecí. Era algo habitual, ni se falaba, igual no lavadoiro igual se decían cousas, seguramente se apoyaban entre elas, como non, pero eso era algo que non se falaba e que seguramente ni a Garda Civil ni nadie se ocurría investigar. Entón, eso que recordo moito dos malos tratos. De feito, pensade que paralelo á conferencia internacional, e igual as que sois máis maiores na sala recordades, a Conferencia Internacional de México, as mulleres feministas fixeron un tribunal para xulgar os estados en Bruselas no 76, que decía, pero os culpables son os estados, que fan reuníndose aí e comendo a nuestra cuenta, a saber que fan los capazos de Naciones Unidas, a saber, por los saber, ¿no? Sí, quizás se me dio así una cosa por la cabeza, no. E ela decía, a quien temos que xulgar justamente a eles, aos estados, porque os estados son cómplices da violación, da mutilación, de a explotación das nenas. Entón, claro, xa conseguir chegar á violencia de xénero foi un paso. Por exemplo, na lei galega aparece en declaradas objecións violencia machista. A catalana leva no título violencia machista. Que eu non sou moi fan da violencia machista porque creo que o machismo é a actitude que provoca o patriarcado, pero o patriarcado é estructura. El machismo es una actitud, es un proceso psicológico, pero la estructura política, social y también económica en tanto, ¿no? Federici di claramente, que es una tesis muy interesante de Federici, la de Silvia Federici, que dice, a caza de brusas realmente es un feminicidio gigante de las mujeres en Europa en el momento que quieren asentar el liberalismo. E se nós estamos vivindo esa crudeza no momento que se quere asentar o neoliberalismo, dan a mí por pensar, pero a ver, isto habría que analizarlo no aquí, es algo eu o propoño un pouco no libro, con unha tesis de que creo que estamos vivindo unha sumisión ás mulleres predecidida, pero creo que hai estados, como pode ser o Estado de México, Brasil, Argentina, Estados Unidos, os índices de violencia contra as mulleres de Estados Unidos son aterradores. A violencia sexual é aterradora. As denuncias por violación en Estados Unidos, perdonad se me equivoco, son unha cada 6 segundos. Unha cosa así que vamos aquí, botar de contas el tempo que levamos. De feito, hai unha filósofa que acaba de sacar un libro, Linda Alcoff, que se titula Violación y Resistencia, está en inglés todavía, Rape and Resistance, y él analiza una estadounidense que a súa nai fuxiu de Latinoamérica por un proceso de violencia. Ela é unha superviviente, se empieza contando o libro, a mí me violaron cuando tenía 8 o 9 anos, unha superviviente de un abuso sexual, e ela justamente o que analiza é como en Estados Unidos a dificultade para denunciar, para constituir o concepto de violación. Vivimos un momento de, bueno, Edgar Segato fala de pedagogía da crueldade, Marcela Lagarde, que estará no Luis de Santiago, fala ¿no? de crueldade extrema. Vivimos un momento de unha crudeza dentro do ámbito da violencia e que nas guerras é maior. As estudiosas que en comparación con guerras anteriores a la de Yugoslavia y posiblemente teña moito que ver
con una reconfiguración xeopolítica, pero tamén política en termos do neoliberalismo. Isto é unha hipótese, evidentemente, terán que pasar décadas para que podan os analistas sociais analizar a neurofilosofía e analizar eso. Bueno, a seguinte pregunta, se no tenemos debate. Bueno, Carmen, eu simplemente por o mellor dar un detalle tamén que é esperanzador ao fío de a inexistencia da educación sexual na formación da xuventude, pois esta última folga que houve esta semana e a petición por parte do estudantado efectivamente de introducir xa dunha vez, é dicir, se isto nos está afectando a todos, é unha cuestión social, lógicamente máis as mulleres que somos asasinadas e víctimas da violencia, pero é que tamén os homens teñen que estar interpelados e o modelo de varóns que temos necesitámonos como aliados, é dicir, o que non poden é ser cómplices moitas veces por silencio e por non poñer en claro que o que tes ao lado está actuando de unha maneira que é totalmente inadecuada. Moitas veces o silencio da complicidade é o que está borrando e impedindo poñer de manifesto a aprendizaxe desa forma de comportarse, porque ao fin de contas o foco hai que poñer tamén os agresores, é dicir, eles tenense que sentir interpelados, teñen que ser os nosos aliados, é un problema que nos afecta a toda a sociedade. Eu vexo, ou quero ver ás veces algún indicio de mellora, e bueno, hai que ser optimistas, porque senón sería tremendo, non? En todo caso, seguro que ao mellor non me equivoco que estes días vamos a escoitar moitas veces a palabra lacra, é unha lacra. Ai, eso, e iso é matador. Non os brigades, por favor, non brigades. Non é unha lacra social. Non. É peor da lacra que da violencia estructural. No, a ver, a violencia estructural eu creo que é certo. Yo no. Sí, pero como frase de cando hai un feminicidio, que hai unha hora, pues acabo de ler un tuit de Carmen Calvo, pues acaban de asesinar hai unhas horas outra muller, e volveremos a escoitar que é unha lacra. Eu creo que hai que plantar. Cuando alguien dice una de las cosas, dice, ¿qué es esto? ¿Qué tontería es esto? Como a gripe, ¿no? ¿Cómo que es esto? O sea, es un virus. Soltaron tal y vamos... Vale, pues si lo es, ponía al centro de salud y se acababa. Eso sí que era fácil, porque era vacinarse. Pero, a ver, sí que é certo que se di... Eu creo que a veces é tan frase feita que moitas veces ali sin pensala. A mí a la que es estructural, a mí sí que me gusta, porque é como cuando... eu escoito moitos homens que din, que consigues que diga o machismo mate, bien, tenemos un problema detectado, ahora vamos a pararnos. Si o machismo mata, en unha lógica se simplona, si eliminamos o machismo, claro, que ocurre? Que efectivamente aí está a dificultade, ¿no? Que entendemos por machismo uns e outros. Eles, a veces, ¿no? Pues en el acoso laboral, ocurre, pues no es acoso, no es machismo, ¿no? Igual, a prueba é que temos que redefinir ben como nos tenemos que comportar. É certo que temos un déficit de educación aos menos en unha masculinidade hegemónica. Eso é certo. As mulleres nos faltan referentes e nos faltan modelos, pero os modelos que temos menos sempre o mesmo. É un modelo de dominante, de héroe, e o neno que non é así tamén sufre o estigma de los héroes, e o sufre bastante. Entón, buscar, pero é que nos non educamos nada nas emocións. Onde está a educación nas emocións? Si es que además nos parece hasta peyorativo. Tenía moitos compañeros de instituto que era tontería, ya lo reportaba. Lo máis básico, que es como nos relacionamos. Onde o aprendemos? Na PlayStation, na Switch, onde aprendemos como nos relacionamos? En los modelos que aparecen nas pantallas. Porque os nenos tampouco que se relacionarán moito no parque, casi. Entonces, aprendemos eso, nunca traballamos na escola de forma seria, non son secundaria e bachillerato, quísimo. Eu ahora máis en bachillerato porque teño sorte de que en segundo de bacalao psicología, pero se traballa pouco, con valores, pues que es una horita e tal.
pero non se traballa, pero ahora de primaria tampouco, porque o programa, chega a casa este infantil. Entón, como aprenden a relacionarse? Pois reproducindo o que ven, como aprendimos sempre. E se o que ves es estruturas de dominación, reproduces eso podríamos... Eu teño un club de lectura feminista e LGTBI. Nos reunimos unha vez ao mes, outro día, fuimos a reunión, comemos juntos, e estábamos debatindo o libro Todos debemos ser feministas, de Chimamanda, que coñecedes todas, unha charla breve, estimulante. Claro, había 4 nenos, 4 mozos, vamos a decir, mozos. O sea, es que nos tampouco sabemos a veces como comportarnos. Decían, ellos debatían, somos feministas, somos aliados feministas. Eu digo, hoy un debate, bueno, unas, outros, bueno, pues, allí, pues, con a nosa pizza, comendo e tal, un debate moi bonito. E eles decían, claro, es que nos costa saber, efectivamente, como comportarnos, porque o grupo dos iguais penaliza moito. Ir a un campo de fútbol, e eu creo ir bastante, se me escoita o meu fillo diría que moi pouco, pero bueno, para o que me gusta a mí o fútbol me resulta bastante, que é o maior insulto que se pode hacer en un campo de fútbol? Corres como unha nena, e sigue sendo un insulto. E eso o escoita un neno e que pensa, pues correr con unha nena é algo horrible, ¿no? E eso que sigue aí, que es una cosa pequeñísima, pero que si lo analizas é dunha brutalidade tremenda, porque realmente eso que vos decía do simbólico, do recoñecemento. Entón, a ese nivel, nos vivimos nun estado donde o xefe do estado pasou por diante das súas irmás que eran mulleres e está casado con unha señora que ten que ir 2 pasos detrás. E parece que a cousa... Bueno, eso lo pone la Constitución, de efecto. Claro que eso pone a Constitución. O sea, eso es ley, eso no es algo... Entón, pasou por diante das súas irmás, non sei moi por qué, e a señora ten que ir 2 pasos detrás deles. Pero eso é a estrutura, é que hai que, para seguir, hai que tirar a estrutura. Pero a estrutura está moi cementada, porque hai que... A estrutura está cimentada polas leis, hai que cambiar as leis. Eu creo que moitas leis hai que introducir a perspectiva feminista. Non solamente facer leis de igualdade e de violencia, non, darle un cambio a todas as leis. As leis de emprego, as leis de sanidade, todas as leis que regulan a nosa existencia, incluída a Constitución, o Estatuto de Autonomía, non vou entrar aquí en un debate dese tipo, pero eu creo que a Constitución necesita, desde logo, vamos, unha limpeza feminista importante, porque en su momento o principio de igualdade que se introduce é meramente formal, non está dotado de materialidade. Entonces, eso por un lado, perdón que me preguntabas, yo creo que para esa estructura, ¿dónde se asenta la estructura? Las leyes, claramente. En todo parto mediático, que tú vas a ver un programa de televisión y reproduce en moitas ocasións iso. Na escola, na propaganda, en que hasta onde eu sei, os xornais siguen tendo unha sección donde vende prostitución, ¿no? E non pasa nada, aí sigue. E aí, moitos sitios onde podríamos actuar xa. Ahí está. Vamos a ver, ¿no? Porque la estructura está estructurada. Podemos parar aquí atrás. Sí. No te creas que tenemos como dificultades. Quería hacer unha pregunta, pero como vexo que está o debate moi focalizado na zona dianteira, quería preguntarche se consideras que na situación política actual estáse utilizando o feminismo como unha ferramenta de marketing, se consideras que iso é positivo, negativo, ou o importante é que se fale, sen importar de onde ven. Pois depende. Se me preguntas se teño unha idea clara ao respecto, non o sei. Sabes que hai un debate moi grande, non? Sobre iso, sobre se as camisetas de, non sei se de Zara, que poñen son feminista ou en inglés, se iso é unha moda, non é unha moda. Eu creo que un pouco como
todo, vai a depender da nosa capacidade e da nosa estrategia para poder canalizar eso que en principio, ¿no?, pode parecer simplemente para algunhas persoas unha moda, en canalizarlo realmente en un proxecto colectivo, ¿no? En principio, é positivo que as mozas pequenas, vamos a decir, as de primeira e segunda da ESO, salgan á rúa e que igual teñen menos conciencia crítica porque parece unha moda. Pois igual sí, porque me parece unha moda muchísimo máis positiva que outras que a veces teñen. E despois será tamén a nosa capacidade, ou a capacidade das mesmas mozas, de contactar con elas, de ir traballando según a idade determinadas cuestións. Eu prefiro non penalizalas. Eu non me sinto capaz de dar carné de feminista a ninguén. Non me sinto capaz de dar carné a nadie, vamos, no, porque a mí moitas veces dixas que non eres suficientemente feminista ou suficientemente algunista e non me gusta nada. No, eu creo que si alguén se considera feminista, bueno, venga, pues vamos. Que hai moitos feminismos, sí, afortunadamente, e que para moitas mulleres, ou para o movimento feminista, para unhas foi decisivo centrarse na sexualidade, para outras foi decisivo centrarse na produción, ou no cuidado, ou na eliminación do esquema de productivista, que para outras foi a ecoloxía, como as ecofeministas, sí, e todo eso en pluralidade llevo. Que o transfeminismo está aquí, bienvenidos esa, debatamos, me parece estupendo que o feminismo negro non se tiene identificado, evidentemente, que estemos arrinconados en moitísimas ocasións, que non tratamos o non pusemos a veces o lesbianismo no lugar que lle correspondía, nin que hacían os debates e a veces as reivindicacións tamén é certo. Creo que sospeitar de inicio, bueno, me da un pouco, quiero decir, que eso se convirta en algo que o capitalismo, o que se chama a veces lo que ocurre cos movimentos LGTBI a respecto que sea un lavado rosa, ¿no? Esa explicación. Sí, un pouco, por exemplo, sí. Quero decir, moitas veces eu atopo un pouco na disyuntiva o mellor de, por exemplo, cando leo o artigo de Ana Botín falando sobre feminismo, non? Quero dicir, pois moitas veces atópome como nunha especie de conjuntura que non sei moi ben onde situarme. Claro. Moitas veces digo, pois que ben que esta muller pues, fale de feminismo pues, dentro do mundo da banca, por exemplo, pero outras veces penso, bueno, que sinxelo falar de feminismo tamén desde ámbitos de poder, non sei, entón, gustaría saber se a veces ti, personalmente, pues pasas por conjunturas igual que as niñas, que en realidad pénsalo e a veces ata me sento mal de pensarlo. O sea, eu teño pensado, o que eu penso así, individualmente a ese respecto, por exemplo, con ela, con Ana Botín, coas mulleres, pues, con Madame Satelet, eu tenho pensado, coas mulleres que foron con Simone de Beauvoir e Gaudí, que pasa? Se ela non tivera sido rica e lista, a buenas horas, ¿no?, tería o tempo suficiente para escribir o segundo sexo, ¿no? Porque a que estaba explotada en un burdel, por moi lista que fora, non podía. Pero tamén le pasa aos negros e le pasa a todos. Entonces, afortunadamente, que hubo mulleres que estando en unha situación, vamos a decir, de privilegio, estuvieron aí. E que hubo mulleres que estando en unha situación moi oprimidas, como as mulleres proletarias, tamén estiveron aí, salieron á rúa. E que hubo mulleres, como a miña abuela que era analfabeta, que foi capaz de transmitirnos que hai que tener, ¿no? Cuántas veces decimos mulleres bravas, que tamén estuvieron aí e dende onde podían facían resistencia ao poder que as oprimía. Entón, que ela unha privilexiada económica, bueno, é unha obviedade, pero que non hace amigos decir eso tamén é certo. Ni os seus compañeros varóns, ni a outras mulleres que enseguida dicen, es que esta mira que partido tiene. Es que esta, fíjate que bien. Pues non sabemos se ten fácil ou se por ser muller pagou alguna peaxe na súa vida personal. O sea, non sabemos o que vive en algúns despachos. Ni o podemos imaginar seguramente. Si en vez de ser Ana Botín fora Manuel Botín, seguramente terían
outra percepción del, ou ela teria tido outra forma, teniendo os mesmos cartos, o sea, exactamente nas mismas condicións, ¿no? O que dice Virginia Woolf, e se Shakespeare hubiera tido unha irmá e pudera escribir, pero non podía escribir, aunque hubiera tido esa hipotética irmá. Entón, bueno, cando ela di eso, creo que hai moitas mulleres para que ela é un modelo, é importante, porque hai moitas mulleres que por lo menos sepan decir, bueno, que as mulleres tenemos os mesmos dereitos, que sai un punto de partida. Que pasa? Que o meu modelo económico deste mundo non ia dar ao tío, iso teño claro. E que, desde logo, que, vamos, o combatirei totalmente, no, contra o capitalismo, o neoliberalismo, a explotación da banca, e, vamos, podemos poñernos e dar ese debate. Pero que iso é algo que nos desmantela. Non o creo. Non creo que nos desmantele, non creo que dé a sensación de que todo está conseguido, para nada. E podemos seguir criticando a ela que é unha banqueira que este a favor dos desafiuzamentos, non? Non nos impide ter, porque, a ver, as clases sociales interseccionan claramente tamén, non? O xénero. Tamén as mulleres negras, igual que están aquí, nos dan un repasito, como blancas que somos, non? Bastantes cosas terán que decirnos elas, e nos, ainda que estivemos en unha situación económica de desvantaxa, vamos, respecto a elas, que igual están cruzando unha patera preñadas porque as violaron polo camiño, vamos a ver se nós non somos unas privilexiadas tamén, temos a posibilidade de estar aquí tranquilamente falando, escoitando, despois vamos a ir paseando por Lugo, tranquilamente, que todos temos situacións de privilexio en esta estructura. Entón, eu non me sinto capaz de xulgala a ese respecto, a outras cosas que me sinto capaz de xulgala, de criticar directamente. Entón, bueno, non tienen por que robarnos, tamén escoita decir, e se nos roban a palabra femenina, como nos roban a robar o gallar, a todos podamos utilizarla e nos den espacios para decir que significa ser feminista. Non solamente que significa, que además podamos realizarlo todos os días. E moitas veces, non sei como se ten sentido na botín, pero en mi experiencia política, eu me sentí moitas veces discriminada como política por parte dos meus compañeros, solamente por ser muller. E estou segura que moitas mulleres que tienen esos cargos, e temos aquí algunas, o sentido. No, a veces non fai falta que te digan nada, es esto de pel, que o notas. Que, bueno, que ocurre, que vas con outro compañeiro, me pasa ahora, o ano pasado cando estábamos coa campaña Filosofía Así, eu son catedrática desde fai moitos anos, iba con un compañero que é catedrático e sempre nos pé de página poña profesora de filosofía, catedrático de filosofía. Él sempre era catedrático, e eu que creo que teño, vamos, moitas décadas detrás, pois nunca parecía así recollido, porque e iso significa, bueno, pois sí, pois igual son unha privilexiada respecto a outras mulleres. Entón, non sei, se que é un debate, me parece peor que Dior faga camisetas que poñen son feminista e pasen a pasarela, pero vamos a ser mozas que digamos que non. Non sei se temos que dar esa batalla, habendo tantas batallas que dar. Non o sei, porque al final, oye, bueno, igual hai momentos, non sabemos se ela sufriu violencia, non o sabemos, eu non o sei desde logo. Hai moitas mulleres que están aí, non sabemos se na infancia, na adolescencia, por que vou a penalizar? Eu, por lo menos, non estou disposta a penalizar a ninguna muller. Eu sí que as creo cando me dicen, son feministas. Bueno, ben, somos todas moi distintas, afortunadamente. Entón, claro que para mí, pues un feminismo debería ser un feminismo que tamén traballara para pues unha sociedade igualitaria no económico, unha sociedade máis xusta. Pero nada propuesta que bueno, nos dice que se acaba. Eu sí que quiero agradeceros a atención, este espazo, esta invitación e, bueno, que sea unha semana a lo 25 de reflexión e, sobre todo, de loita. Gracias.